Señoras y señores, muy buenas noches y bienvenidos a una nueva edición de Galicia Opina. El gallego es una de las 4 lenguas oficiales en el Estado español y según un reciente estudio de la Xunta de Galicia, cerca del 38% de los jóvenes entre 19 y 25 años lo hablan a diario, un porcentaje bastante inferior al del resto de la población en Galicia, lo que hace presagiar que el futuro tampoco es muy optimista. Para hablar de la salud de la lengua gallega, hemos invitado esta noche a este plató al secretario general de Política Lingüística de la Xunta de Galicia, el señor Valentín García Gómez. Gracias por aceptar la invitación de Galicia y bienvenido a Popular Televisión. Buenas noches. Por la vosa invitación y muy buena noche. Y como siempre me acompañan 4 profesionales de los medios de comunicación y el periodismo. A su lado está José Antonio Constela. Buenas noches, José Antonio. Buenas bienvenido. Noches, Carla. Un placer, como siempre. José Manuel Vilachantres, periodista, también colaborador de este programa, que hacía tiempo que no contábamos con su presencia. Buenas noches, José Manuel, bienvenido. Hola, muy buenas noches. A su lado, Caetano Díaz, subdirector del periódico El Correo Gallego. Muy buenas noches, Hola, bienvenido. Buenas noches, gracias. Y Ana Peón. Ana, muy buenas noches, colaboradora también habitual de este programa. Buenas noches, Ana. El señor don Valentín García Gómez nació en Silleda, a pesar de que toda su vida ha estado vinculada al municipio de La Estrada, donde ha trabajado como técnico de normalización lingüística desde hace muchísimos años. Es usted filólogo, sí, licenciado por la Universidad de Santiago, tengo entendido. Sí, efectivamente. Y desde enero de este año, con la última remodelación del Gobierno, ha asumido el cargo en la Secretaría de Política Lingüística. Pues afirmaba usted hace unas semanas, después de asumir el cargo en la Xunta de Galicia, en una entrevista realizada en un periódico, decía usted, y cito, el problema del gallego no se puede arreglar en unos años. Mi primera pregunta, ¿tiene un problema el gallego y cuál es su diagnóstico? No, a mí non me gusta falar de problema, ni siquiera me gusta falar de conflicto, non? Que é outra palabra tamén moi utilizada. Eu o único que digo que o galego, nestes momentos, o que está pasando é un desencontro entre certos sectores implicados na promoción ou na defensa da lingua. Non podemos dicir que haxa dentro da sociedade galega un problema lingüístico en sentido amplo. O que non pode deixar de facernos pensar en que o galego necesita promocionarse, necesita promoverse porque é unha lingua que é cooficial dentro dun territorio, cal quer decir que está en contacto con outra lingua moito máis mayoritaria en todo o mundo, como é o castelano, unha gran lingua, e que o galego como tal ten que buscar os seus espazos de uso. Non podemos esquecer tampouco que a sociedade galega cambiou moi poucos anos, moi rápido, dunha forma moi efectiva. Entón, todos os que estamos relacionados coa sociolingüística sabemos que a saúde dun idioma non só depende do propio idioma, da propia lingua, de que haxa soportes como gramáticas ou dicionarios, tamén depende da sociedade que a fala. E a sociedade galega está cambiando, entón os falantes e as falantes de galego tamén están cambiando. Iso é o que debemos ter en conta. ¿Usted considera que hay un problema de valoración social? He escuchado en algunos entornos que el problema es un problema de valoración social de la lengua, que el gallego no está socialmente bien valorado y que ese es el problema, uno de los factores que hace que su uso no se incremente. Sí, efectivamente, é unha das circunstancias que fai que o galego estea na situación que está. Que, repito, non é unha situación tan tráxica como se quere contar moitas veces, ou tan apocalíptica. Hablábamos de cerca de un 40% para los jóvenes de entre 19 y 25 años, que no deja de ser
importante, non? No, e aparte que hai que ter en conta tamén outra cousa, que é que como contabilizamos o número de falantes en galego, non? É dicir, se o que estamos buscando é falantes absolutamente monolingües en galego, cada vez vai nos ser máis difícil atopalos. Non polo feito de que a xente non fale galego ou non saiba falar o galego ou lelo ou escribilo. As competencias de lectoescritura, como se lle chama en lingüística isto, están máis extendidas que nunca, é dicir, a xente sabe falar máis que nunca en galego, sabe escribir máis que nunca en galego, porque há un proceso de educación e de promoción da lingua escrita, non? Máis que en toda a historia do galego. Que pasa? Que, efectivamente, secularmente, o galego ven arrastrando un problema de ter unha referencia social elevada, por decirlo de alguna maneira, non? De todos os xeitos, nos últimos anos, é un dos campos onde máis se avanzou. O galego estivo durante moitísimos séculos asociado a unha sociedade agraria que vivía da agricultura e da pesca, basicamente. Digamos que as capas altas da sociedade eran as que en ningún momento tiñan acceso, ni facían por ter acceso á lingua propia deste país, non? Nos últimos anos isto non é así. É dicir, é certo que xa Galicia non é unha sociedade agraria, é unha sociedade que viva da pesca, nada máis, senón que se produciu un gran desplazamento de poboación cara aos núcleos urbanos, que son os máis desgalicizados, por decirlo de alguma maneira. E aí experimentamos unha perda de falantes. Pero tamén é certo que o galego ten unha presenza que nunca tivo en outros ámbitos que históricamente foronlle totalmente vedados ao galego. Estou falando, por exemplo, da xustiza, da sanidade, das áreas gubernamentais, e aí avanzouse moito, aínda que, repito, isto non quer dizer que non quede moito por facer aínda. Bueno, volvamos a lo que decía antes, hablaba usted de conflicto, de otra palabra que ha estado muy de moda, también muy asociada a la implantación del decreto del gallego, ¿no?, que la Xunta de Galicia ha implantado. ¿Usted cree que ese conflicto es un conflicto que se ha creado políticamente o que realmente es un conflicto que existe en la sociedad gallega? Non existe na sociedade galega, eu creo que nunca existiu na sociedade galega. ¿Cree que ha sido un arma utilizada políticamente? Non sei se utilizada políticamente, pero polo menos si creada a partir dun conflito político. É dicir, cando se aproba o decreto do ano 2007, o decreto 124 do ano 2007, en realidade é cando se rompe un consenso que levaba durado prácticamente 30 anos en materia lingüística. A lingua nunca se metía na confrontación política. Era un pacto que había entre todas as forzas políticas existentes antes e despois na historia da democracia en Galicia. Ese decreto 124, cando se rompe o consenso, cando o goberno daquele momento decide rompelo co voto en contra do partido minoritario, do Partido Popular, e a partir de aí, cando o Partido Popular chega ao goberno, rectifica con outro decreto que tampouco tivo consenso social. Esta historia, que máis ou menos é coñecida por todos, crea unha conflictividade política que tivo un certo reflexo popular, sobre todo, como digo, dos sectores máis comprometidos no ámbito lingüístico, o cual non é unha cuestión menor, é que debemos tela moi en conta. Pero creo que non é para nada, non se lle pode elevar a categoría de conflito isto, nin tampouco dicir que é algo que se palpe na sociedade, non? Creo que non está moi difícil volver á situación anterior, a concienciar en primeiro lugar, a todos estes sectores implicados na lingua, que todo o mundo está convencido, e incluso de xeito máis confidencial, confesa a todo o mundo que hai que volver ao consenso, que sobran ámbitos do galego onde traballar todos xuntos e onde potencialo. Hai moitísimas áreas que podemos atender cada un das súas distintas sensibilidades, das distintas ideoloxías. Temos moitísimo que traballar polo galego, pois como dicía antes, no ámbito da sanidade, no ámbito xurídico, no do deporte, no da xuventude, no da infancia, no educativo tamén, evidentemente, pero non temos por que centrarnos nada máis no desencontro que poida haber nun decreto que afecta, ademais, ao ámbito educativo. É certo que aí houve un desencontro, que aí hai distintas posturas, pero que a planificación lingüística, a dinamización lingüística, a normalización lingüística é moitísimo máis que eso. E abrangue a toda a sociedade. E a coeducación é unha parte moi importante da sociedade, pero non é todo. Bueno, permítame que me quede un poquito en esa parte de la educación, donde realmente a lo mejor se palpa de manera más directa el conflicto. Uno de las organizaciones que defiende el bilingüismo en Galicia, Galicia Bilingüe, denunció que el decreto no se estaba cumpliendo de manera completa en todos los institutos y que había muchos colegios, institutos y padres que se quejaban de que las materias troncales muchas veces eran impartidas solo
en gallego, o que los propios profesores recomendaban a los alumnos para poder obtener mejores notas, que el examen fuese en gallego. ¿Usted tiene constancia de que hay denuncias sobre ese incumplimiento? No, na Consellería na cal está inserta a Secretaría Xeral de Política Lingüística, como ben saben, a Consellería de Cultura e Educación, non nos consta nin denuncias, nin ningún tipo de desaxuste. ¿Se ha reunido usted con la gente, con los representantes de Galicia Bilingüe, sí, últimamente? Sí, estuve con eles. Bueno, hai moitos aspectos nos que non coincidimos, evidentemente, pero noutros eu escoitei todas as súas propostas e todas as cuestións que eles lle preocupan, podo lle dicir que tampouco non é que Galicia Bilingüe estea tan preocupada pola aplicación do decreto. Eles o que si manifestan é a súa clara intención de que o decreto se aplique. A administración, e non somos a administración, ten que obrar en relación a expedientes ou a situacións que administrativamente estean demandadas ou que Eso supone unha demanda previa, porque ustedes non van a ir a vigilar. Non nos consta ningún tipo de demanda, ni por parte do país, ni de Asociación de Nais e País, nin de parte de colectivos de profesores, nin ninguna outra. Pero sigue a Galicia Bilingüe. Sí, estou perfectamente ao día. Pero Galicia Bilingüe sí ha presentado alguna denuncia en ese sentido, ¿no? Normalmente o que nos presenta Galicia Bilingüe son notificacións de cando teñen algunha queixa ou cando ven algún desaxuste, que nós, dependendo da relevancia que teña, pois atendémola dunha maneira ou doutra, exactamente igual que calquera colectivo que estea, como digo, implicado na promoción ou no debate lingüístico que actualmente temos en Galicia, ou calquera outro membro da comunidade escolar, sexan, como digo, a Asociación de Nais e Pais, equipos directivos, etc. Todas as entidades que interactúan, digamos, dentro do que é o noso sistema educativo. Hace unas pocas semanas, yo creo que fue en el mes de febrero, el Ayuntamiento de Santiago decidió suspender o cancelar las subvenciones que otorgaba a un movimiento, una iniciativa de la Mesa de Normalización Lingüística que se denomina Correlingua. Es una iniciativa destinada a promover el uso del gallego en los colegios y en los institutos, ¿no? En el curso, bueno, esta iniciativa organiza un premio que es un manifiesto, ¿no? Manifiesto 2012, lo tenemos ahí. El curso de cuarto de ESO del Colegio de Pontesesura, o sea, son chavales de 15 años, ganó el premio de ese manifiesto del 2012 de Correlingua. Esto es lo que dice una de las frases, lo vemos en pantalla, una de las frases de este manifiesto, y disculpe mi acento en gallego que no es muy bueno, preferimos una persona do Bierzo que fale o idioma a una de aquí que non nos fale, non se é máis galego por vivir na Coruña si logo se fala o idioma de Castela. ¿Qué le parece a usted este discurso? ¿Es posible que jóvenes de 15 años... Yo tengo una hija de 14, me parece casi imposible que mi hija redacte algo así, no tan solo por el contenido, sino que incluso por la forma en la que está redactado, por esa ironía que hay detrás. ¿Es posible que niños de cuarto de la ESO de 15 años estén pensando y escribiendo esto? Todos sabemos o que poden chegar a pensar ou a escribir nenos que están estudiando a ESO, non? Eu se lle teño que dicir a verdade, non coincido ou nunca premiaría un manifesto que puxese isto. Pero, bueno, as cousas tampouco non debemos quitalas de contexto. Hai que entender que é un manifesto transgresor, como sempre son os manifestos do Correlingua, deste tipo de festivais que teñen que ver coa lingua, non? Evidentemente, eu así lle fixen saber aos representantes do Correlingua, que tamén se reuniron comigo, estiveron comigo recentemente, non sería este o meu manifesto, a eles presentanse un montón de manifestos a concurso, porque isto que aparecese espontáneamente por parte dun instituto, pues, en Pontecesures ou en calquera outro lugar, en calquera outra vila galega, non extrañaría, porque, bueno, son rapaces de 14, 15 anos que, bueno, que escriben moitas veces cousas que ao mellor nin eles mesmos son moi conscientes do que quere dicir o que están plasmando no papel. Outra cousa é que este sexa un manifesto premiado, é un manifesto elixido sobre todos os manifestos que se presentan ao Correlingua, que son moitos, non? Evidentemente, tampouco non podo dicir que estas sexan frases afortunadas, menos aínda para o valor
os valores docentes que se supón que se deben inculcar en centros de ensino, non? Como son a igualdade, como son a solidariedade con outros territorios que estean en Galicia ou non estean en Galicia, ou tamén había que preguntarse ata que punto un neno de 14 ou 15 anos ten que preferir a un tipo de persoas sobre outras, non? Dito isto, volvemos a repetir outra vez ao principio. É un manifesto feito por adolescentes que tampouco non hai que darlle máis importancia que a que en realidade ten. O Correlingua é unha actividade que en principio lúdica, festiva, moi ben pensada para promocionar o idioma, non ten ningún problema co Correlingua. Cal é o problema? Claro, este tipo de manifestos, hai xente que se pode considerar excluída, digamos, da propia denominación de galegos. Eu creo que tampouco non debemos nunca caer na trampa de ter un galegómetro, non mirar quen anda sendo máis galego, ni menos galego. Aquí, galegos somos todos. Eu creo que incluso os do Bierzo, que falen galego, son un pouco galegos, non sei, pero creo en todo caso que non debe ser un debate, non debería valer para ter un debate aberto, menos aínda no ámbito educativo, onde se deben fomentar valores moito máis interesantes. Bueno, abrimos unha ronda, si le parece, a mis compañeros de mesa. José Manuel, empiezas tú. Adelante. Sí, a mí gustaría preguntarlle, secretario xeral, que valoración fai de que o PNL, o Plan de Normalización Lingüística aprobado no último goberno Fraga, foi aprobado co consenso dos 3 grupos da Cámara Autonómica, do Parlamento. Parecía que estaban de acordo en que era un plan excelente. Sin embargo, coa chegada, pasa tras ese acordo un goberno bipartito, e logo volve o goberno o PP, e aí vemos que hai unha confrontación importante. Que tiña para vostede de malo o PNL, ou que ten de malo, ou como considera, e digo isto porque ademais houbo, non vostede, pero si en algún momento chegou a criticarse que o plan de normalización lingüístico quizás non fora o máis axeitado, precisamente por o que estaba comentando agora a nosa directora da implantación do ensino e as materias e a porcentaxe que se tiña que empregar. En calquer caso, cal é a valoración que fai vostede, en que debe estar fallando para que os grupos da oposición agora rexeiten a política lingüística da Xunta? O Plan Xeral de Normalización Lingüística evidentemente foi un gran logro no seu momento, foi a última gran obra froito daquel consenso existente até ese momento e que agardemos un día poder recuperar. Como digo, é unha proposta aberta. Eu traballei nese Plan Xeral de Normalización Lingüística naqueles anos. Son máis de 400 propostas para mellorar a situación do galego que non teñen unha data de aplicación. E aquí estamos outra vez na mesma. Polemizouse coa aplicación deste Plan Xeral de Normalización Lingüística que absolutamente todos os grupos ainda hoxe aceptan, pero é que hai que entender que é un plan, non é unha norma. Entón, tampouco pode ser utilizado, como foi tamén no seu momento, por algún grupo de oposición como medida de presión ou medida de meter apuro a un goberno determinado na súa aplicación, porque o Plan Xeral é un plan moi ambicioso, un plan moi aberto, eu creo que é unha gran obra, como digo, pero é un plan, non é unha lei, nin é un decreto. Entón, o plan, e así se concibiu no seu momento, a vocación que ten é de permanencia e de guiar a política lingüística deste país por moitos anos. Non é a duración dun determinado goberno, nin de 2, nin de 3. É un plan moi aberto. Entón, de onde xurdiu a polémica? Outra vez en instrumentalizar o que foi un plan aprobado, como digo, unánimemente no ano 2004, non como unha referencia, que é o que debe ser. O plan debe nos marcar o camiño das políticas lingüísticas, e así o está facendo ata a actualidade. Todas as medidas que estamos aplicando, todas as medidas que estamos deseñando, teñen sempre unha concreción nese gran plan xeral de normalización lingüística. Que pasa? Que non podemos utilizar un plan outra vez como unha arma arroxadiza. Se o plan nos di que hai que avanzar no uso do galego no ámbito da Administración de Xustiza, por exemplo, non podemos tratar de pisar o acelerador tanto que a Administración de Xustiza ou as propias posibilidades da política lingüística desenvolta pola Xunta non nos permitan. Quer dizer, temos que ir
efectivamente seguindo ese plan, pero en cada momento, en cada situación, en cada contexto no que nos atopemos, digamos que coa velocidade ou cos recursos que teñamos. O plan está perfectamente aceptado por todos, o plan témolo como libro de cabeceira da política lingüística galega neste momento, o que pasa é que hai momentos en que podemos avanzar máis nalgúna direccións e a outros momentos podemos avanzar menos, pero como digo, é un documento moi ambicioso, moi extenso, con máis de 400 propostas en política lingüística. O sea, que sigue de plena vixencia. Segue con pleno vigor, e máis... Alegrame escoitar. É a guía que nos está levando a facer políticas lingüísticas en Galicia hoxendía. Catano. Sí, a min, o primeiro quero dicirlle que me agrada o seu talante, o seu discurso conciliador e desdramatizador, non? Porque dende hai 40 anos que o profesor Alonso Montero escribiu aquele informe dramático, o galego está agonizando continuamente e non dá morrido. Ben, eso alégranos por unha parte. Por outra, preocúpame que o galego, refírome á cultura galega e ao idioma, vaya por uns vieiros e Galicia, a sociedade, parece que vai por outros. Supoño eu que as políticas de consenso son unha das ferramentas máis beneficiosas e máis útiles para reconducir esta situación nestes momentos de desencontro claro entre determinados sectores e eu creo que entre o xeral da sociedade e a nosa cultura, e o noso idioma. Coida vostede que hai unha folla de ruta posible que supere a política de subsidiación na que está inserido o galego, e na que parece que se atopa pobre, pero contento, porque, bueno, dalle para ir tirando e a ver onde imos, non? Eu creo que sí, Caetano, que hai moitas vías que podemos seguir. Próximamente, da Secretaría Xeral, por exemplo, presentaremos, por poñervos un exemplo, unha campaña que eu creo que é moi interesante, que trata de poñer en valor o galego en medio do tecido empresarial deste país, porque estamos nun momento económico que todos sabemos cal é unha das prioridades dos empresarios hoxendía é mirar as economías emerxentes do mundo. E aí, inmediatamente, xa supoño que saberedes de como falar, aparecen países como Brasil, Angola ou Mozambique. Unha das cousas, por exemplo, que empecé ainda a comentar en algúns foros nestes días, unha das grandísimas vantaxes que ten o empresariado galego en calquera destes países é que en canto poñen un pé neles non necesitan un traductor. Bueno, pois algo tan obvio como isto, de que nós podemos interactuar no ámbito da lusofonía, estamos falando de máis de 120.000 millóns de habitantes. Pero sempre se toma un pouco de chiste isto. Sí, sempre se toma, pero é moi importante. Pero que, facendo da necesidade de virtude, ao mellor a situación económica que vemos fainolo ver máis rápido. Eu ainda hoxe pola mañá estive reunido coa Federación Galega de Parques Empresariais de Galicia, que son uns empresarios moi xoves, con moita ilusión, e que enseguida viron a idea. Todo isto, xunto con asesores que temos neste ámbito, vemos como de repente se nos abre unha vía para potenciar o galego nun ámbito en que sempre tuvo bastante coartado. Os sectores económicos, socioeconómicos de Galicia sempre foron bastante reacios a esa lingua que dicíase que o pasar o Padornelo xa non nos valía de moito. Pero agora resulta que ao mellor non nos vale tanto o pasar o Padornelo e vale moito máis o pasar un océano ou ir a implantar as nosas empresas nas economías máis emerxentes de África, por exemplo, neste momento. Os xigantes que son Angola, Mozambique e Brasil neste momento. Contrastada esta opinión con varios empresarios galegos que se están implantando alá, ou algunhas multinacionais que están xa que xa levan anos traballando ali, e que non lo corroboraron inmediatamente, que non é o mesmo para nada mandar a un galego traballar a Brasil, que en 2 días está interactuando coas empresas dali, sabe mandar un correo electrónico, sabe lelo, sabe entendelo, ou sabe para ir a calquera lado, pois iso é o galego. Iso é o galego que todos levamos dentro, como digo eu, incluso os que non o falan, poden facer uso del. Entón, temos que buscar as vías que nos leven a toparnos con ámbitos novos, con ámbitos de futuro. Evidentemente, todo isto sempre vai necesitar un respaldo, porque o galego, claro, o galego non é o castelán,
que aínda así tamén o castelán ten importantes achegas por parte do Estado. E está o Instituto Cervantes, por exemplo, que é un dos proxectos máis ambiciosos e mellor dotados, non, dos culturais todos que ten España. Podríamos falar do Instituto Camões en Portugal, ou podríamos falar do francés, de calquer lingua que teñamos como un ben cultural que é. As linguas son un dos tesouros máis grandes que ten a humanidade, non? Ou a potencialidade da comunicación. E sempre terá que ter un respaldo, digamos, oficial, máis aínda o galego. Pero estamos buscando, estamos explorando, e eu creo que estamos no camiño. Pasa que o que non podemos pretender, como digo eu, é buscar eses falantes monolingües en galego que existiron neste país, pois non sei, hai ao mellor 60 ou 70 anos. Por qué? Porque este país non é o que tiñamos hai 60 ou 70 anos. Cambiou fundamentalmente moitas cousas. Tamén os falantes van cambiar. Ana. Sí, buenas noches. Esta legislatura se inició con tensiones, por lo menos con tensiones políticas, en torno al tema lingüístico. Hace unos días hemos visto que el Valedor do Pobo ha presentado su informe y que ha disminuido mucho, con respecto a años anteriores, el número de quejas respecto al tema lingüístico. ¿Quiere esto decir que en estos años hemos llegado ahora a un momento, digamos, de normalidad respecto a la lengua y que la mayoría de los ciudadanos no perciben que exista un problema lingüístico? Eu creo que a maioría dos cidadáns se percibiron o problema lingüístico neses momentos de máis conflictividade foi máis que nada porque o vían no medio de comunicación. O conflito lingüístico, o que en sociolingüística se coñece como conflito lingüístico, nunca tivo Valedor grandes problemas con el. As entidades que mandaban queixas ao Valedor de un lado e de outro, pois eran entidades que teñen que actúan no ámbito lingüístico, non? Pero con conflito social non houve nunca. Os falantes de galego falan galego, os falantes de castelán falan castelán, hai outra xente cada vez máis numerosa que fala galego e castelán dependendo do contexto e no ámbito de relación que teña ou da situación en que se atope. Uns deses bilingües hai nos que son de falar máis galego e hai outros que son de falar máis castelán, pero aquí un conflito lingüístico, aquí nunca ninguén sinalou a ninguén na rúa por falar castelán ou por falar galego. Iso, a partir de aí sería cando poderíamos empezar a falar de conflito lingüístico. Esa situación aquí non se deu nunca, ni se dá agora mesmo. E eu creo que, claro, estas situacións así de crispación, se lle pode chamar así, ou de desencontro, duran o que duran. O sea, duran o tempo que teñen presenza nos medios, ou o tempo que teñen... O que alguén las está alimentando. O que alguén as alimenta con pancartas na rúa, non? Despois, unha vez que esas pancartas están en outro sitio, xa o foco sae dai, conflito social, conflito a nivel popular, e que non houve nunca. O pobo galego non ten unha situación de crispación lingüística, pero que non a ten agora e non tuvo nunca. Outra cousa é que haxa un debate, ou que haxa un decreto que lle gusta máis a uns que a outros, pero que antes houvese outro, e que no futuro haberá máis decretos. Pero iso non é... Todos sabemos que en sociolingüística ningún decreto, salvo, non sei, se nos remontamos a etapas moi pretéritas, ningún decreto vai ocasionar agora en realidade un conflito social na rúa. Bien, José Antonio. Sí, o de falar sempre ao final ten o inconveniente de que un xa non é moi original. Pero bueno, como un está na obligación de plantear unha pregunta non queda máis remedio. Eu tomaba notas de cousas que salían nesta mesa que eu coincido con elas. Como lle sacamos o galego a chapa de que se fala galego se hai unha subvención? Como lle sacamos a chapa de o compromiso político, o carné de galego que decía antes o secretario xeral e que coincido con el, incluso o concepto de marca de clase, o sea, a xente máis mofa, se quere dar unha imaxe máis urbanita, pois empregar máis o castelán, e me gusta moito que se plantexaba da globalización, porque eu coincido con Caetano, pode parecer que é gracioso e que isto é algo que xa non é original, saiu con anterioridade, pero eu creo que por aí ten que ir, nesta sociedade da globalización, como lle facemos entender a un rapaz que falar galego non é perder o tempo, non? Pois, en primeiro lugar, ensinándolle a querelo. O galego, como lingua propia, parte cunha vantaxe moi grande, que é que calquera rapaz, aínda que non fale galego, se ti lle preguntas cal é a lingua propia de Galicia, inmediatamente che vai dicir que é o galego. Por qué? Porque é un dos identificadores máis potentes que ten a nosa cultura e a nosa propia forma de ser e a nosa propia entidade cultural como povo. Iso eu creo que non o discute ninguén. Entón, a partir de aí temos que empezar a construir un ideario que nos leve a que todo o mundo pense que debemos defender
defender o galego porque é unha cousa nosa. Igual que temos que defender as fragas do Eume, ou igual que temos que defender, non sei, o tecido empresarial de Galicia, ou que temos que defender, non sei, as nosas costas. Mais aínda, porque o patrimonio do galego é un patrimonio que todos levamos un pouco dentro, todos. O galego é un pouco de todos, é o meu, é o teu, é o de todo o mundo que o fale, e como digo, eu, incluso dos que non o falan, pero si o entenden, que son o 99,9% da poboación que temos en Galicia. Por qué? Porque ainda temos aí outra vantaxe, que é que as linguas que temos aquí en contacto, que non en conflicto, repito outra vez, as linguas que temos en contacto lingüísticamente son moi próximas, é dicir, unha persoa que veña de fora de Galicia e que lle fale en galego aquí no primeiro día en que se atope, perderase 4 palabras, pero que o segundo día xa perde unha sola e o terceiro xa entende todo. Entón, esa é unha ventaxa moi forte tamén. E entonces, claro que por outro lado tamén nos leva a que ao mellor esa persoa non se sinta na necesidade de instalarse en galego porque falando castelán tamén o galego a falante o entende. É dicir, como sempre, non hai solucións puras. Este tipo de proximidades lingüísticas ten as súas ventaxas e ten os seus inconvenientes. Pero, fundamentalmente, a min gustame quedar coa ventaxa. Non temos ningún problema de interactuación e de intercomprensión entre galego e castelán. Esa é a segunda mensaxe que hai que lanzarlle á poboación máis xoven. Terceira, as posibilidades que lle dá o galego. O galego abre as portas de outras linguas. Ser bilingües é sempre unha vantaxa. Mais aínda, agora mesmo que están chegando máis linguas a Galicia, cantas máis linguas saibamos, isto é, eu creo que é algo que está xa no saber popular, non fai falta ir aos grandes tratados para sabelo, cantas máis linguas se xeremos capaces de dominar, máis fácil temos a adquisición de outras linguas. E despois, tamén, volvo outra vez ao mesmo, hai que meter o galego nas novas tecnoloxías, hai que meter o galego na sociedade, non vale de nada que un rapaz teña todas as aulas en galego, todas as materias en galego, todas as linguas en galego, se unha vez que pon o pé na rúa, e accede a un centro de saúde, a unha casa da xuventude, a un xulgado ou a unha escola de tempo libre, e están falando continuamente en castelán. Quer dizer, que dá o ámbito de uso nas persoas e a sociedade no seu conxunto, non só o ámbito educativo, que é moi importante, porque nos dá coñecementos, danos sí, a base, a soporte danos o soporte fundamental, que son os coñecementos, e danos actitude, que tamén é outra cousa moi importante. Ter unha actitude positiva cara ao galego, unha actitude boa cara ao galego. Pero depois que nos dá uso é a sociedade no seu conxunto. É o lugar onde traballas, é a moza coa que saes ou a muller coa que te casas, os teus amigos, ou a tenda que compras, efectivamente, as áreas comerciais, o taller onde levas a rayar o coche. Todo iso é o que nos dá uso do galego. E iso é un complexo dunha sociedade que tamén cada vez é máis complexa, os lugares onde entras en internet, con quen tuiteas, con a quen entras no Facebook, todo iso danos uso. Sin embargo, las últimas estadísticas a las que yo hacía referencia en la introducción de este programa tampoco son muy optimistas, un 38% precisamente de esos jóvenes. Entiendo que esos jóvenes son los que van a garantizar o no la viabilidad de la lengua en el futuro, ¿no? Un 38% entre los jóvenes de 19 y 25 años que lo usan, lo que usted decía antes, eso no significa que sean monolingües, sino que usan diariamente la lengua. ¿Cuál es su expectativa de futuro? ¿Cuál es su pronóstico de la salud del gallego para los años que vienen, o para las generaciones que vienen? Eu teño sempre unha perspectiva moi positiva das xeracións jóvenes. Evidentemente temos moito que traballar, temos moito que facer, sobre todo cos xóvenes. Probablemente nos próximos anos haixa que poñer moitas actividades en marcha. ¿Tiene usted presupuesto? Bueno, eso xa é outra, non? Podríamos dar para outro debate. Le hago la pregunta casi a media voz, porque... Estamos, por exemplo, ahora desenvolvendo unha campaña de dinamización lingüística para os máis xóvenes, que se chama Falaredes, que entra dentro do que é o proxecto da Rede de Dinamización Lingüística de Galicia, con o que por primeira vez interactúa a Administración Autonómica con entidades locais de Galicia inteira, e que ten actividades para nenos de 6 a 12 anos, unha delas que se chama Galego de Cine, outra xa para mozos e mozas de 12 a 18 anos, que se chama Títere Hop, onde con música hip hop, que é a que detectamos que é a que lles gusta a eles, e facendo títeres, pois promove tamén o uso da lingua, e outro que xa máis para todos os públicos, que se chama O Señor das Dunas. Ademais diso, temos que poñer en marcha tamén un plan estratégico para a xuventude, que seguramente partirá en próximas datas do propio Parlamento de Galicia. Os últimos encontros para a normalización lingüística do Consello da Cultura foron precisamente sobre este tema, e o que si nos indican é que a hora de actuar sobre a xuventude tampouco é un ámbito demasiado fácil, non? Porque danos a idea de que, por exemplo, un dos datos moi
moi evidentes ou que nos puxeron en coñecemento é a cantidade de horas que pasa a xuventude na rede, non? Conectados á rede e interactuando entre eles. Isto fai nos pensar xa noutra cousa, non? A necesidade de chegar aos novos ámbitos da comunicación, ás redes, a internet, a todo ese universo do que é a comunicación entre eles. Non vai ser fácil, pero vamos ter que actuar e eu creo que o galego ten futuro, ten moito futuro, seguramente nunha sociedade que aínda hoxe non é fácil de albiscar, porque é unha sociedade que vai cambiar moito, moi poucos anos, xa está cambiando, de feito, onde haberá presenza de outras linguas aquí, o inglés terá unha presencia moi importante, pero outras linguas que xa están chegando, que xa empezan a estar aquí, non? E que hoxe, só con botar unha mirada a algúns países de Europa, ou mesmo outras comunidades autónomas, como pode ser Cataluña, onde xa a terceira lingua é unha lingua árabe, xa non é siquiera unha lingua europea, non? Entonces, nese contexto é onde temos que buscar un sitio galego, gañando ámbitos de uso, gañando lugares onde o mellor nunca estivo ou estivo pouco, pero o galego vai estar, o que dicía Caetano antes, temos que fuxir sempre dese discurso apocalíptico, dese discurso do perigo do galego, que el dicía dentro do famoso informe dramático, que se chamaba así, ademais, o profesor Alonso Montero, que xa hai, leva máis de 30 anos publicado, non? Podíamos remontarnos máis atrás, xa autores do século XIX que xa albiscaban que o galego, xa predecían que o galego, igual que hoxe, non? Temos que abandonar dunha vez por todas ese discurso. Temos que ter claro... Xo Alfonso X confiaba no galego. Claro, temos que ter claro, por exemplo, para falar así de cifras macro, non? A UNESCO considera que unha lingua empeza a estar ameazada cando ten menos de 100.000 falantes. Como digo eu, o 100.000 falantes o galego ten unha área metropolitana de Vigo. O sea, para facernos unha idea. Entonces, temos que abandonar ese discurso, temos que traballar todos xuntos a prol do galego, temos que estar todos facendo causa común do galego, cada un utilizando conforme as súas posibilidades lle o permitan, conforme o seu entorno lle o permita, pero abandonar dunha vez por todas ese discurso tan dramático e que tanto dano lle fai ao galego, non? Porque ninguén se quere instalar, ninguén aposta por un cabalo perdedor, ninguén aposta por unha lingua que está en perigo de algo, non? Ou que causa conflito de algo. O galego é unha lingua de futuro que nos pode abrir moitas portas, que é a nosa lingua propia, que é un dos tesouros máis grandes que temos ca nosa cultura, e que está presente xa entre máis de 6.000 linguas que pode haber no mundo. Para que se fagan unha idea, o galego estaría no posto 50 de todas as faladas no mundo. É dicir, estes datos hai que sabelos e hai que dalos a coñecer, empezar a poñer en valor as noticias boas que temos do galego e non as malas, que tamén as hai, pero temos que corrixilas, non? Ver o galego como unha posibilidade e como unha porta aberta cara ao futuro. Bueno, señor García Gómez, ha sido un placer. Me quedo y nos quedamos con ese discurso optimista y le deseamos pues, el mejor de los éxitos, el desafío grande sin lugar a duda, pero no solo para usted, sino que para las generaciones que vienen. Muchísimas gracias, buenas noches. Muchas gracias a vos por convidarme. No se vayan porque nosotros hacemos una pequeñita pausa y volvemos a comentar la actualidad del día. Gracias.